tiña visto. A sobriña de Carmucha. Seguro que xa me tedes escoitado falar en múltiples ocasións sobre os violentos enfrontamentos entre a miña Elvira e a súa archinimiga número 1, Carmucha. Bueno, pois xa vai sendo a oriña que os vexades por vós mesmos. Porca miserable, estúpida, mira, me falte Cristo se te volvo a entrar aquí neste cortello unha vez na miña vida. Pois a ver se acerta, Cortoiro, porque ti moito prometes pero nunca cumpres. Non cumpres fora da miña tenda, veña, marcha, xa non permite. Non botes que xa Quero verte máis por aquí. Pelea, Tardas, porca. Que como chupé, viste que caeu o viño aquí entre os tamales. Nai que pariu, a nai que pariu a ela e a toda a súa raza, mira, matala era pouco. Sei que me vou arrepentir de preguntar, Elvira, pero que pasou, muller? Acabouse, esta vez vai en serio. Non volvo a pisar nada de Carmucha na miña vida, así me mato. Pero esta vez por que discutístedes? O motivo non importa, fillo. O que importa son esa serie de desproporcionados agravios que me amargan a vida. Evidentemente, Elvira xa esquecera o motivo da discusión. Merda. E por riba esquecime do pan. Monchiño, vai ti, que eu xa lle dixen que non volvía. Faltaría máis, cariño. E non tardes, que en 5 minutos está a sopa, veña. Ale. Kevin, xa oiches, a de Carmucha polo pan. Mandocha a ti, Pero vamos a ver, eu mando a ti. Ou como é que funcionan as cadenas de mando? Veña, arranca. Vale. Trotsky, veña, polo pan. Arranca. Aquí, chiquitín. Vamos ver cadelas en apuros. ¡Despachar! ¡Despachar! Hola. Oi. E Carmucha? Está na trastenda facendo inventario porque cree que unha rubia manga non lle roubou 4 latas. E ti quen és? Eu son Jessie, a sobrinha de Carmucha. Son de Carballo, pero os meus pais emigraron a Canarias e deixaronme tirada aquí nesta aldea. Un agobio, non sabes? Eu son Kelvin. Kevin. Kevin Javier. Media hora ainda non volveu. Mandeiche a tía polo pan, non ao neno. Que quero, muller? Que xuiredo? Hola. Ai, ben. Ti que? A sopa xa está fría. E o pan onde vai? O pan. Ai, o pan. Ai, volvo a de Carmucha, Viña, hasta logo. Ben ti ves. Pa min que esta rapaza anda de cabeza nos porros, E eu que ando nos porros que ando na droga. E desde ese momento, Kevin non fixou outra cousa que buscar excusas para estar seguido indo á de Carmucha. Seguido. Mamá, queres que vaya por unhas anchoas a de Carmucha? Anchoas? E desde cando che gustan a ti as anchoas, neno? Ai, non é que me gusten moito, pero, a ver, nunha despensa que se precie non deberían de faltar as anchoas, mamá. Vale, vou a ponelas. Chau. Ostras, estes cacahuas están receso. Non nos comas. Queredes cacahueses non rechexos? Pode ir a de Carmucha por cacahueses non rechexos, ali teñen cacahueses non rechexos. Queredes cacahueses non rechexos? Sí, vou. Cacahueses non rechexos, queredes? Sí, queredes que vaya? Vou. Vou a de Carmucha! A de Carmucha que o? Que son as 12:30 da noite. Apoio unha bombilla que do cuarto se me fundiu pola tarde e sin luz non pode estudiar. Non sexas mentireiro, Kevin José, que acabo de pasar por diante do teu cuarto e había luz. Sí, espera un momento. Ahora sí que fundiu, macho, non está veo nada. Aquí hai algo que non vai ben, Paso o día buscando excusas para ir a de Carmucha. Busca excusas porque é parvo, mira. Debía ir á de Carmucha sen dicir nada. Non sei, Moncho, non sei. Esa bruxa é capaz de estarlle lavando o cerebro para poñelo na nosa contra. Ai, ti parece que ten un cerebro pouco lavado. Eu veo así con el do envoltorio original, muller. Ten tan pouco uso que non ten nin gota de suciedade. Bueno, vale, ten razón, Tratándose de Carmucha todo é posible. Mañá mesmo teño a típica conversa pai e fillo con el para son sacarlle información. Confía en min. Safei polos pelos, A Elvira non se lle pode levar nunca a contraria sobre o carácter extremadamente maligno de Carmucha. Tema tabú. Que pasa, campeón? Nada, non pasa nada.
Bueno, xa marchaba, que vou ir a de Carmucha a cambiar yo a 104. Non mintas, anda, non mintas, nené. Eso faise no lavado en graxe de Tedín, non na tenda de Carmucha. Hazme contar agora mesmo que faz ali metido todo o día. Non, eso non cho podo contar. Canta claro que había, José. Vasme contar eso e máis o que estabas escribindo neso cajo chachi cando entrei. Non, eso non cho podo ensinar nunca, Oh, mira Spiderman. Ali. ¡Ey! ¡Estás diciendo que soy privado, papá, no! Siempre picas. Cuando miro para ti, lo bien que colocas los productos en los estantes y esa manera que tienes de cortar el fiambre, el corazón me lateja a lo loco. Y digo para mí, Kevin José, estás perdidamente enamorado desta chica. O meu fillo escribíndolle cartas de amor a Carmucha. E non hai dúbida de que é unha carta de amor, que está escrita en castelán. Sí, en Lameiro utilizamos o castelán para expresar os nosos sentimentos máis íntimos e profundos. Desde logo, ti te leaches, Non ves que é unha bella? É que non a bella, que me leva uns meses que mo dixo ela. Uns meses. Como se nota que o amor é cego, carallo. Sí que non é unha beleza. E tamén sí que as nosas familias están enfrontadas á morte. Pero estamos enamorados. Bueno, estou enamorado eu, porque ela ainda non. Porque ela, como é tan sofisticada, non puido fixarse nun pandorgo como a mí. Cala a boca, Castelano, cala a boca. A ver como lle explico isto a tua nai para que a cousa non acabe en equinoccio. Que? Que che contou? Nada preocupante. Cousas de rapaces. Mira, ti acordaste daquela mestra que nos dera a nos clase en terceiro de GB? Mercedita? Mercedita, sí. Pois mira, teño que confesar algo. Eu daquela estaba profundamente enamorado dela. Estaba toliño perdido por esa muller. Pero eso sabíamolo todo, Moncho. Se non parabas de regalarlle miñocas e máis saltóns. É que ten que ver iso con Kevin. Pois ten que ver moito. Porque ás veces esquecemos que un rapaz pequeno tamén se pode enamorar dunha muller adulta. Teñen sentimentos. Bueno, vas te rir cando che conte no que anda Kevin. Conteillo quitándolle todo o ferro posible ao asunto e apelando aos 1000 fervores que lle faltan ao noso rapaz. Pero maldita graza lle fixo, meu. Nada, máis ben todo ao contrario. O meu teño seducido por esa matajari. Non é para tanto, por favor. Cousas que pasan, é o destino. Non é o momento de laiarse, senón de buscar solucións. Espera. Carmucha, son Elvira. Antes de nada, felicítote pola túa xogada. Noraboa, partiches mo corazón. Sí que sabes da xogada que falo, sí que sabes. Mira, temos que arranxar isto. Escolle lugar e hora. Moi ben, pois aquí te espero. Carallo, cariño, non sabía eu que foses tan dialogante. Berrar e lerchear son cousas do pasado, Moncho. Chegou o momento de poñerlle solución ás cousas. Vou pola escopeta. Así se para, así se para. Elvira, non, Elvira! Xa vos lo dixen. Isto non máis que podía rematar en equinoccio. Recapacita, Elvira, que te estás buscando a ruína. Non ves que se mata a sacar mucha máis presa. Eu irei presa, pero ela vai de cabezas ao inferno. Pero por que máis queiras, pois pon a túa actitude, veña. Pero que pasa aquí? Para o que lle quere pegar un tiro a Carmucha. Non, non podes fazer iso, mamá? E non te metas, neniño, que ti és un alma cándida que non ten a culpa de acabar atrapado nas gadoupas desa máquina de seducción. E se lle pegas un tiro a Carmucha, Jessica non me vai falar máis na vida. E quen é Jessica? Jessica, a sobrinha de Carmucha da que estou profundamente enamorada. Entón ti non estás enamorado de Carmucha? Como estar enamorada de Carmucha, mamá, por favor? Xa me parecía a min demasiada estramoniata para Carmucha. E ti, Moncho, a ver se aprendes a sonsacarlo ao neno, que por pouco provocas unha traxedia, home. Ai, que... Aquí me tes a Jortoiro, disposto a cuspir chungo ata que só quede unha das dúas para contalo. Vai ser iso, non seas ridícula. E ti, Moncho, sácateme de diante, que hoxe non te quero volver ver. Nené, vai facernos uns tés á cociña, a mamá e máis a súa amiga. Corre. Pero é que eu non sei facer tés. Pois como a sopa de sobre, pero sen quitala do sobre. Veña.
Veña, Carmuchiña, ti séntate que ti e máis eu temos moitas cousas das que falar. E ali sentaron as dúas, a parlamentar. E creádolo ou non, parecían entenderse. Polo menos os 5 primeiros minutos. Conste que non sería o primeiro en namorarse de min así, a primeira vista, que eu nos meus tempos levantei paixóns entre os homes. Pero, muller, facelo así adredes, por facelo mal, pois non, iso nunca é. Claro, muller, xo sei. O que pasa que, bueno, o malentendido xa está aclarado, eh? O Kevin non está namorado de ti, está namorado da tua sobrinha. Quen contaba acabar emparentando, chica? Como? O ajortoiro ese coa miña Jéssica María? Mira, iso nunca o iches. Deixaronme esa nena en custodia. Non vou permitir que me desgrace un palleiro da tua raza. E como era de esperar, acabaron volvendo ao de sempre. Era visto. Volve cando caigas a Jortoiro, que aquí te espero, ca escopeta. Estúpida desgraciada, non volvo a pisar este cortello. Aquí está, Usted, igual que a sopa, sin quitar las dos sobres. Mira que ven. Ai, mamá, vai ter razón esa bruxa, que es un castrón descerebrado. O novo Anselmo. Mamá? Amarruchi, xa estou aquí. Chegou o Anselmito. Onde está o meu colacao? Que é isto? Non! Non! Mamá! Mamá! Ah! Almorzo de sábado sabadete, Deportes estrafalarios na tele, café con leite XXL e, por suposto, o clásico pisco labi de media mañá para ir abrindo apetito antes do pincho de antes de comer. Que disgusto tan grande, Moncho. Pero que ten, non Anselmo, que ten? Mamá, Moncho. Mamá, foise. Marchou. Ai, Moncho. Ben que o sinto, don Anselmo, ben que o sinto. A ver, non é para dicir era visto, pero tampouco debería ser unha sorpresa, porque que tiña xa 90 e moitísimo, non? Pero que dis, idiota? Ai, Don Anselmo, a ver, 95. Se non tiña 95, non tiña nada. Por favor, é que ten pompas ou no tanatorio novo? pero por que dis todas esas parvadas, Moncho, que non te enteras de nada? Vale, xa sei. É que vostedes son máis de velar na casa e despois de cabezas ao panteón. Claro, normal. Ou, porque de incinerada xa non falaba. Moncho, mamá está viva. Está viva. Pero foise. Unha equivocación ten a calquera, non? Pois que mal lle sentou, chico. Foi horrible, Moncho. Esta mañá eu ia normal a tomar o meu a tomar o meu café negro e me atopo esta nota na mesa, Moncho. Deixou unha nota. Toma, lé. Anselmito, Anselmito. marcho unha semana a Benidorm a tomar o sol. Non te dixen antes para que non me dera la lata. Ai, a que dramático. Bastante, don Anselmo, bastante. E agora que fago eu, Moncho? Dimo ti, que fago eu? Íalle dicir algo, pero quen son eu para dicirlle nada a ninguén? O mellor destes casos é arrancar na procura de consello. E, efectivamente, aí mesmiño. A marcha repentina, en plan arrebato, pode ser indicio dun trastorno mental, xa sabe. Pensei no eu, pero cá. Porque onte mesmo estaba facendo a sopa de letras do ABC, que é a máis difícil do mundo. E digo eu, non será todo unha broma. É unha carallada. Igual ela pensa que está vostede de santo e quere lle dar unha sorpresa. Estás falando en serio? Estás falando en serio, animal? Que pasa, que ti non coñeces de memoria o santoral cristián? A ver, cando é San Don Anselmo? Cando é San Don Anselmo? Cando? Vale, xo. A ver, vamos a ver, que eu me entero. Se Don Artesio marchou, vostede ten a casa para vostede só. Completamente puscas, grande e fría como un castelo, desolada como a taiga siberiana. Bueno, carallo, pues sabía ser eu.
Había ser eu que ten que facer é aproveitar a ocasión. Festa, unha semana de desmadre. Rapazas, sufrámonos o salón cheo de rapazas. O cuarto de baño ali onde ten a poza esa ou a bañera grande que Champuzi. O Champuzi ese que lle meteu ten a última reforma. Champá, Madre Cuba Libres. En principio, pensamos que marchara ofendido, pero non. Resultou que a filosofía de vida de Puscas encaixa á perfección coa morriña que sente don Anselmo. Quen contaba? Entón, vai Alvarito, abre a porta e quen dirías que estaba ali? Agora, ainda que me mate, ni idea. As mulatas e melgas da orquesta Mambo Feber. Para. Carallo, pois ao final non o está pasando tan mal, Ai, Moncho, que razón tiña Puscas. Ois, o paraíso na terra. Festa, alegría. Cuidado, e hoxe toca festa hawaiana. Viña colada, barriguiñas ao aire. En fin, ti xa me entendes. Pero mira unha cousa, suena aí cando volve. Bueno, sí. A volta está prevista para este sábado, pero de aquí a lá, alegría e desenfreno, como que me chamo Anselmo. Sí, pois teña moito cuidado, non deixe rastro ningún, limpe ben, porque suena aí como un escáner, detecto todo, Que diste nisto? Como se vai a enteirar, mamá? A ver quen é, ahora será Alvarito. Mamá! Xa se enterou. Moncho, contesta ti. Dille que estou enfermo, que estou no lavabo, dille calquera cousa. Fala ti, por favor. Hola, que tal, dona Hortensia? Non, don Anselmo non se pode poñer que está ocupado, sí. Eu son Moncho. Como que Moncho? Moncho que traballa con el, muller. Sí, o inútil, Moncho o inútil, sí. Hai que dar un recado. Bueno, pois nada, dígame que xa yo comunico eu. Como, que queda a pasar o inverno aí? Está ben, pois claro, normal, o clima ese é moito mellor, os osos e tal. Claro. Sí, bueno, pois nada, o importante é pasalo ben e non levar un golpe. Ala, veña, a sus pies, dona Hortensia, a sus pies, hasta logo. Como que queda ali? Todo inverno. Todo inverno. Mamá, quedará todo inverno. Vamos a estar solos. Dígomos que ata lle cambiou o carácter. Mesmo parece 10 anos máis novo. É que xa me diredes vos, non é un alivio ter a bruxesa lonxe da casa. Entón, que dixeche, mulatas? Mulatas xemelás. Mamaíña, que barbaridade. É que me dera a min ir a unha festa desas. Pero a cousa non queda aí, Está o tema increcendo cara arriba. Está facendo cambios na casa e todo. Ata chamou a Kevin para botarlle unha man. Sabedes que? Vou a ver unha carta que lle teño aquí e aproveito para botarlle un collo. Hasta logo. Vai levar unha carta a casa? Cuidado, non vai a ser que ternies. Lino, se ves as mulatas, falles unha foto, Dona Hortensia en venidor, don Anselmo feito un chaval, e Lino repartindo as cartas a domicilio como se fose un carteiro estándar. Para que despois digan que a vida no rural non dá sorpresas. Que? Gústache, Está guapísimo, don Anselmo. Que sí. Pois ala, veña, vais a furgoneta a descargar o resto das cousas que Alvarito está mal dos cadrillos e non pode facer. Vale, xa vou, Os meus coñecementos na decoración de interiores, ben sabedes que son limitados, un non pode saber de todo. Pero na opinión de Kevin, a nova casa de don Anselmo cajaba 1000 veces pola de Gran Hermano. Vai ben. Lino estaba eso e tiña unha carta para vostede. Que dis, Kevin? Que Lino estaba baixo e tiña unha carta para vostede, pero don Alvarito non o deixou pasar porque dixo que nada de pordioseros nesta casa. Que simpático o cabronazo. Veña, dame a carta. Que tiño aquí na boca. Ui, que cauto. Aquí ten. É de mamá. A ver que conta. Vamos a ver que di por aquí. Querido Anselmito. Estou moi ben.
Caramba, mira o que di, Kevin. ¿Qué? Di que vai quedar a vivir ali para sempre. Guai, guai. Para sempre, Kevin. Sabes o que quere dicir? Non. Que esta vida de luxuria e desenfreno podemos levar o resto dos nosos días. Toma! Di que coñeceu un amigo. Debe ser un vello desos revirados. A ver que ten aquí. Manda unha foto. Vamos a ver que pon aquí. Ai, señor. Ai, mamá. Que é isto, Kevin? É un negro. É un negrazo grande como un árbol. Ai, señor, mamá, que estás facendo? Ai, que verdade. Esperade, que a cousa ainda vai a máis. Mire, don Anselmo, mire, fíxese, mire, o negro ten unha cousa enorme e rarísima aquí no medio do pantalón, fíxese. Aparta iso, insensato. Vasme matar. Ai, Escoite, don Anselmo, non será que don Hortensia se está metendo no negocio este como facía o seu tataravó, no dos escravos, pode ser eso, allá por aí iso. É peor, Kevin. É moito peor. Agora gústalle. Ai. Diz que o mulato lle ten absorbido o sexo á vella, a dona Hortensia, sí. E ata di que poderían deserrar a don Anselmo. Manda carallo. Menos mal que estamos nós aquí, os seus amigos, para darlle ánimo e valor ante tanta adversidade. É que cando ven todo do revés, xa o dixo Djokovic. Pero como que vai facer? O que se fixo toda a vida, caralho? Claro, pedir perdón. Pedir perdón, porque don Anselmo non fixo nada malo. Se cadra, sí. Se ao final dos meus días vexo-me obrigado a suplicarlle esmola a un gigoló moreniño reventabellas, é porque mellor fixen algo mal. Vamos. Pero de que estamos falando? Vamos a ver. Don Anselmo, vostede o primeiro que ten que facer é ir por súa nai e traela dos pelos para arriba e manda de volta ao macaco ese polo Sahara baixo na patera hasta que chega a Cuba. Por carajo, que monstro, que ahora estou falando eu, despois xa falarás ti. Don Anselmo, fixe por min que queren, que lle ruinen a vida ou que? Vostede que pensa? Que pensa que lle quedan 100 anos máis? Cantos anos pensa que quedan? Que queren que lle acaben con todo? Ten que disfrutar do que lle queda. Xustiza, don Anselmo, xustiza! Pusquiña, esta podía botar máis liño, lume, home. Galino, agarda, que mellor puscas, ten razón. Amigos, a miña vida é esta. É unha. E non vou permitir que me arruine nin a miña nai, nin ningún inmigrante ilegal chegado aquí así por lo mismo loque. Vou facer o que hai tempo que tiña que facer. Gracias, amigo. Gracias polo teu consello. Vémonos. Ei, don Anselmo, ei. E cando lle pidan clemencia? Nin caso, É da capital, venga. Pensamos que arrancara ca escopeta cargada para Benidorm, pero non. Deso nada, amigos. O novo don Anselmo ten un amor enorme por todo o que é a vida humana. A ver, Marcial, cal é o meu esto? Gracias, maestro. Pasade, pobres desgraciados. Vide aquí a disfrutar da festa dos grandes. Que tal, Todo isto yo debedes a Alvarito, dixo Alvarito. Oxe que veñan todos, é a festa da plebe. E aí o tedes, falando polino como se fosen iguais. Nada, don Anselmo. Logo xa non está tan preocupado, non? Por favor, Moncho, que se preocupen eles. Mira, se a miña nai toleu que tolé, eu vou vivir a vida ata o último suspiro. Ai, ven máis xente miasma. Vai abrir a porta. Que che parece todo isto, Moncho, mira que me ve. Descúlpame, creo que aí me están requirindo. Chaval, a fumar o jardín. Papá, aí na porta hai dúas rapaces que son así como... Ratas? Sí, pero hai unha, pero non hai unha, hai dúas, porque de repente aparece a outra e están aí. Aí van as dúas, Borre, Vou falar con elas. arranca. Marcial, oye, viño. Unidos para sempre. Por favor, Cola a boca, posta rebelde. Pasa para o teu cuarto, veña. Feicita! Veña, home. Por que fala así? Porque volveu poñer un piercing na lingua, Moncho. Pero non te peñas así. Eso son modas, xa lle pasará. Non, Moncho, non. E o rapaz está moi rebelde. Onte botaron na da catequesis, porque se lle ocorreu cuestionar a Santísima Trinidade. E hoxe pilleino facendo pinchacarneiros co quad diante do cuartelillo da Guardia Civil. Vai falar con el, veña. E alá, fun. Que remedio.
Que pasa, campeón? Díxame en paz, Non, a ver, que eu estou da túa parte. Eu sei o que sentes porque cando tiña os teus anos eu facía moitas extremonías tamén. Que ceremonías? Levaba unha melena criminal. Tiña un vespino trucado, no que ia como un foguete. E despois pegáballe moi ben a un baile prohibido que lle chamaban a lambada. Era un rebelde como a ti. A ver, é que eu non fago ceremonías para ser rebelde, eu fago as para que se fixen min Jessica. Jessica. E a rapaza esa que leva a boca chea de ferros. Non son ferros, papá, que son brackets. Iso manda yo poñer o dentista. E ti quen che mandou poñer eso na lingua? O lingüista? Non digas tonterías, papá, mandou a poñer Zuzo o da tenda de tatús. Dixo que a rapaza lle encantaba os tipos perigosos e arroutados que tiñan piercing na lingua, mira. Nos meus tempos, para ser un tipo perigoso e arroutado, había que roubar coches e atracar gasolineras, como el Vaquilla ou el Torete. Agora non. Agora chega con poñer un piercing na lingua e falar así, como os payazos da tele. Eza está. A ver, nene, en toda esta peripecia, a única persoa perigosa e arroutada é tua nai. É como saiba que lle estás facendo as beiras á sobrinha de Carmucha. Mátate. A ver, tanto me ten porque eu penso loitar pola miña historia de amor inda que me costa a vida, como fizo Romero. Romero e Julieta, papá. Está ben, nene, está ben. Non vou ser eu que en chiquita ilusión de vivir un drama amoroso que remate en traxedia. E máis, vouche apoiar ao 100%. Grazas. Que clase de pai sería eu se non lle axudase ao meu fillo a cumprir os seus soños? En fin, e aproveitando que Elvira esa mesma tarde marchaba para a perruquería, dixenlle a Kevin que concertase unha cita con Jessie aquí, na nosa casa. Non sería mellor quedar con ela na sala de xogos ou no polígamo? Error, nené. Aquí vas ter moita máis intimidade para engatusala. Xogas no teu terreo. Vale. Está moi ben. E que lle digo? Cousas bonitas, que lle vas a decir eu. Que lle digo a tua nai, máis ou menos? Cambiache la muda e botaches colonia. Non, pero co piscín chega, non? Bueno, igual tes razón tamén. Os malotes como a ti piden moito cheiro a bravío. ¡Adiante! Hola, Kevin. ¿Qué me querías ensinar? Isto, mira. ¡Buah, qué forte! Un piercing na lingua. Sí, a que mola. Moito. Está super atractivo. Bueno, ala, eu marcho e deixo você aquí en total intimidade. Marchei, claro que marchei, pero non moi lonxe. Quedei na cociña para seguir orellando a xogada. E así é todo, non sabedes que tanto cambiou a nobre arte da seducción, Sí. No, agora xa non se leva o piropo elaborado e traballado estilo quen che pillara morta de 4 días, periquita. No, agora a cousa é moito máis simple, sen florituras, mini animalista. E doenche moito? Sí, pero aguantei ben. Cando rematou, eu xa quería poñer un piercing dos grandes nos pezos. Non sabía que fuiste tan auténtica arroutado, Kevin. Ata me dan ganas de darche un bico. Pois dalle. Sabedes de sobra que eu son un tipo liberal. Pero, a ver, hai cousas que... non sei, para o meu gusto igual estaban sendo un pouco descarados demais. Case mellor vou disparar os pés que se están desbocando. A ver, parad un pouco, por favor, ainda que sexa para coller algo de aire, por favor. Tamén decir cousas bonitas, pero isto non é Sojama e Modorra. Ai, me cago en tal que quedaron enganchados. Non o ides creer, amigos. O piercing da lingua de Kevin enganchouse no aparello dos dentes de Jessie. Se non botei unha hora intentando separalos, pero nada, Ao final, tiven que pedir axuda externa, o típico. Engancháronse, engancharon aparato con aparato, e agora...
Pero vamos a ver, como vos andan esas cabeciñas, Moncho? Que tipo de degeneración es? Non é un problema mental, é un problema mecánico. Engancharon a ferralla que cada unha súa e agora non hai maneira de separalos. Vale, e ti acudes a min e eu que podo facer, Moncho? Home, don Anselmo, vostede é unha persoa sabia, un home de mundo que sabe de todo e igual sabe tamén como separalos. Xa, pero dende aquí, que queres que faga? O único que se me ocurre é meter unhas tenazas e... cortar polo san. Pero por favor, home, estragar ya a dentadura toda a pobre rapaza. Non habrá outra maneira, millón? Non, Moncho, non. Como que a dentadura da rapaza? Non estou pensando en Jessica. Non somos caníbales. Estaba pensando en cortar polo san. Cortar pola lingua do teu fillo, Kevin. Claro, sí. Para que me quede mudo para toda a vida, home, por favor. Francamente, por esa boca non saen máis que parvadas. Ainda que quedara mudo para sempre, tampouco sabía perder moito. Non me dixades por qué, pero preferín pedir unha segunda opinión. Aí tes o refresco, Moncho. Dállelo aí, Carlos Espalliñas, a ver se así a mano. E probaches a leválos ao ambulatorio que os miro doutor? É que, doutoras, están enfermos. Isto non é cousa dun médico. O problema que teñen é ca maquinaria. Tens que buscar un bo mecánico, Moncho. Xa o fixen, home, xa o fixen. Botelles aceite de 3x1 do de afrouxar a bisagras. Nada. El leveiro son de Tedín, o do lavado en graxe. Nada. Chamei un cerralleiro que está en Santa Comba, buísimo, nada. Pero non hai maneira. Aí, atender que allá si quere algo. Que é? Cacahuetes. No, un papel ou unha servilleta máis lo boli para escribir, a ver. Toma, bolígrafo, toma. Aí vai. Criaturas, ese é todo que ten isto son. Mira como se comunica. Algo quere. Escribiu. Tía Caramucha. Queres ir onda tía Caramucha? Sí. Quen sabe? Caramucha é unha tipa resolutiva. Igual ela ten a clave para amañar o problema. Por Dios, Jessica María, pero outra vez. Como que outra vez? Pero logo xa fixo antes. Sí, así. Cada vez que morrea cun que leva aparato nos dentes como ela, quedan enganchados. Quieto, nene, quieto, tranquilo. Tranquilo, non te alteres que non está o momento para liortas sentimentais. Pois logo, se isto xa o viviu antes, ti xa saberás que facer nestes casos, non? O caso é que non hai nada que facer, só esperar. Mira, agora están demasiado alteriados, pero en canto se calmen, eles só han de atopar o xeito de soltarse. Pois xa quedo máis tranquilo. Iso canto tempo pode levar? 3-4 horas. Carallo. Vaime facendo un caldeiriño de tila, anda, que vou nos encher a infusión para que se calmen. E de todo isto, nin palabra, Elvira. Oiche, nin palabra. Moncho, por Dios. Por ser muller máis discreta que a min en todo o lameiro non hai. Non fai falta que vos adiante o que pasou a continuación, porque a cousa é tan previsible que seguro que xa o imaginades. Dádelo vendo vir, non? Alá, xa casa está o caldeiro de tila e agora vos de cabeza só fallado non vai a ser que chegue túa nai antes de tempo e vos colla aquí infragantis. Esa santísima, si que era certo! Pero ti non tiñas que estar na perruquería. Tiña que estar, pero chamoume Carmucha para informarme da estremonía que montaches aquí. Que vos dixen, Era visto, era moi visto do noso señor. A ver, cariño, non é tan grave, muller. Non te poñas así que non é para tanto. Xa verás como logo se desenganchan. Iso mismo dixeches cando Trotsky se enganchou ca cadela dos veciños. E se non chega a ser por min, aínda están enganchados. Pero isto a maño é un instantino. Non te preocupes. Mira, intentei explicar que o de Trotsky era un problema físico e este mecánico. Pero nada, non me fixo caso. Polos dous, pasade diante miña para fora, que non quero mollar os móviles. Veña! Veña, breando, te cala a boca onde as lepas. Pasa diante miña. Veña, rapidiño, veña. Real. Criaturas. Aquí en Lameiro, cando dous cans quedan enganchados, amañámolo o problema con caldeiros de agua ou a mangueirazo limpo directamente. E cuidado que o método tamén funciona cos humanos, Eso sí, deixa secuelas. Mira, nene, mira o que che traio. Sopiña quente con doble palla, Así me gusta, correcto. Hai días. Tranquilos que xa vos traduzo eu. Aprendín a lección, papá. Nunca máis na vida volvo poñer un piercing na lingua.
E ti é o mellor papá do mundo. Bueno, isto último non o entendí moi ben, pero é unha interpretación libre que fago eu. Alá, fin da peripecia. Boas noites. Que? Que vos dixen? Había novidades ou non había novidades? Marchou dona Hortensia. Apareceu unha sobrinha de Carmucha. Bueno, é a propia Carmucha, que ímos ter ata na sopa. Mirade se hai novidades ou non. Ai... Con quen falas, Moncho? Que fas aí falando contra a parede, home? Nada, estaba reflexionando así en alto, Porque parecerache pouco que as novidades que houve en Lameiro esta temporada es que vai haber como para non falar un só. Home, novidade como novidade, a reforma que lle fixemos á casa, Que tiña moita falta do noso señor. Menuda reformaza lle metimos á casa. Home, novidade é que fomos á praia tamén, iso é unha boa novidade. Ou cando Lino se meteu a profesor de aeróbica e máis de zumba. Exactamente. Bueno, novidade, máis ben unha desgracia. A misteriosa desaparición de Ramona Comaneche, miña pobre. Esa rapaza que sería dela, claro, con ese corpazo andaban os da trata de blancas. Pero eso deixa estar. Mira, esas novidades, pois mira, xa falaremos delas en sucesivas entregas. Entregas? Parece o do pan.